José Antonio Vidal, veciño da Pobra, viviu un auténtico pesadelo durante os últimos 4 meses. Unha vivenda da súa propiedade permaneceu ocupada por unha muller e o seu fillo. Aproveitándose da boa fe do propietario e alegando unha situación de vulnerabilidade, instalaronse nesta vivenda da aldea pobrense de Portocarro antes de asinar o contrato. Foi entón cando todo se complicou. Unha señora que supuestamente estaba por malos tratos, que non tiña onde estar e que quería alquilar a casa, veu-na ver, gustoulle e dixo que si xa se podía quedar. E dixenlle que non, que hasta a semana seguinte non podía entrar porque tiña sin luz, sin os muebles todos preparados, pero insistían que sí que quería quedar e que ao día seguinte ou aos 2 días que faríamos o contrato e que pola luz que non nos preocupásemos. Que ocorreu? Que cando lle fun co contrato para levarlo, díxome que non lle gustaba a casa, que se iba a ir para outra para a Ribeira e que xa non quería facer o contrato. Bueno, pois, si te vas, nada, pero si podía quedar unha semana máis porque non lle daban a outra casa hasta a semana. Bueno, pois, sin problema. O sospeitar da intención dos inquilinos de non pagarlle e comprobar a realización de actividades ilegais da vivenda, o propietario dou aviso á policía local e tentou cambiar a fechadura, pero non puido facer nada ante a violenta actitude dos ocupas. Ponse o cerrajero a cambiar a porta, a pechadura, abrimos, entramos para dentro, estábame esperando, grabándome. Estoy moi enferma, esto es allanamiento de morada, sois unos racistas, me queréis echar fuera, tal. Acercoume o teléfono ao nariz, dome co teléfono na nariz e tirouse ao suelo. Oh, me acaba de agredir, tal. E claro, aí dixen, hostia, isto non é cousa, isto estaba buscando e xa lle debe de funcionar noutros sitios. E por eso me quedei así un pouco sorprendido. E o que máis me sorprendeu despois é que a lei esta dos ocupas non está ben feita para a xente que realmente o necesita, está feita para os delincuentes, para meterse dentro e que se aproveiten da xente que traballa, da xente que paga impuestos, da xente que está o día a día luchando por vivir. Finalmente, os ocupas abandonaron a vivenda non sen antes causar importantes desperfectos que terá que asumir o propietario. Atrás tiraron os muebles, rompéronos, tiraron ca basura toda e romperon as persianas e bueno, dentro non entrei aínda, pero supoño que terán todo roto tamén. Ante esta difícil situación que viviu, Vidal Romero está a traballar na constitución dunha plataforma comarcal de afectados pola ocupación para asesorar a outros propietarios.